Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Festeiros e festeiras, que tal como están? Nos encantados de chegar a Vilanova de Arousa para vivir moi de preto as grandes festas do Carmen e a exaltación do mexillón e do berberecho que durante toda esta fin de semana celebrase neste concello. A imaxe, fíxense, da Virxe do Carmen xa está moi pretiño do porto de Vilanova, onde agora vai a embarcar para vivir unha das procesións máis emotivas que se celebran na ría de Arousa. Comeza aquí e agora o de festa en festa. Celebrando o Día do Carmen, que é a festa grande de Vilanova. E como vivís? Con moito fervor, porque é unha virxe a que todos temos moita fe. Ten miña filla, meu neto, miña sobrinha, vimos toda a familia. E a filla que tal o está pasando? Pois moi ben, un pouco emocionada, pero moi ben. Moi ben, esta é a nosa festa, a festa da Virgen do Carmen de Vilanova de Arousa. Todos os anos vimos vestidas así de peixeiras, porque eu son mariscadora, toda honra. As mulleres de Vilanova, pois cando o home iba ao mar, elas despois esperaban e pola mañá acercábanse ao puerto e recollían a mercancía e vendíana en estas patelas. A ver, nos levamos produtos do mar, somos mariñeiros, levamos produtos do mar, pois cunchas de vieira, as redes, os flotadores das redes, a ofrenda da flor para botarlle despois cando estemos no mar. É moi importante na nosa familia tamén. Todos foron mariñeiros, os avós, os bisavós, entonces nós levamos a devoción dentro. Vivimos o mar, somos mariscadoras, na nosa familia hai de todo prácticamente. Javier Tourís, concelleiro, moi boa tarde. Que tal? Boa tarde, como andamos? E ao final quedou boa tarde, Quedou boa tarde. A Virgen do Carmen ao fin acabo dixe que non chovía, non chove. Axudounos. Axudounos. Xa onte nos axudou, hoxe nos axudou e mañán tamén. A verdad, en Vilanova temos un microclima gracias á Virgen do Carmen mellor aínda. Vaya como está a ría de embarcacións que queren acompañar a esta Virxe, Sí, a verdade é que é unha festa, a Virgen do Carmen é unha festa que atrae moitísima xente, unha devoción, é verdade, xente do mar, está hoxe todo aquí, é verdade, é un gusto, é un placer estar aquí, e a verdade, dá gusto ver todo
a cantidad de barcos e embarcacións que salen hoxe a venerar a Virgen. É verdade que estamos encantados do Concello, non? O ano pasado valoramos que o turismo en Vilanova medrou máis dun 40%, este ano creemos que vai superar un 15 ou 20% o do ano pasado, non? Vemos que os campings, todos os hosteleros co que falamos, tanto os restaurantes están a tope, e levamos toda a semana con actuacións en Vilanova de Arousa. Isto é unha maravilla, señores. Arrancamos a procesión pola ría. Pouco a pouco imos a chegar ao punto onde se vai a facer a ofrenda floral a eses mariñeiros falecidos, que vai a ser, creo que na entrada da ría de Arousa, non, alcalde? Sí, no canal, pegado ao canal da ría da entrada a Porto de Vilagarcía. Ajá. E agora mesmo estamos en que punto, máis ou menos? No, pois ahora mesmo estamos frente ás playas das Inas, que é o sitio habitual, ao lado da señal esta dali, que é o que nos marca onde hai máis profundidade. Estamos chegando a zona onde se fai sempre todos os anos a ofrenda. Fanse dúas, unha aquí e outra máis cerca da ponte da illa. E mira que hai xente, Bueno, todos os anos hai así, todos os anos así. A devoción, as ganas de tal, a atracción de que sea por mar, fai que sea unha das festas que ten máis xente a Vilanova. Sí, señor. E como están transcurrindo estos festexos, onde o que máis podemos destacar este ano é a afluencia de xente, Sí. Hoxe a mañán estuve no mercadillo que morcan os comerciantes e din que nunca tuveron tantas ventas ni tanta xente como hoxe. Entón, bueno, pois, si eles venden é que hai xente. É un bo síntoma, Sí. E bueno, pasei ahora polo museo e tamén está batendo récord de visitantes, o sea que temos que ter moita xente aquí. Disfrutamos entón, alcalde, desta festa do Carme. A min encántame, a min este paseo polo mar de todos os anos me parece do máis entretenido, a xente vese todo o mundo xa sonrindo, sempre están contentos nesto. Algúns imos un poquinho máis mareados que outros, pero bueno. Bueno, se sodes de terra dentro, tendes que irnos acostumbrando a estar aquí. Non te creas, son de terra fora, De terra fora? Pois entón, macho, fuches un pouco polo mar. Pois ela é María Vales, que é a patrona maior daqui de Vilanova. Señora Vales, moi boa tarde. Moi buena. E son boas de verdade, Son boas de verdade, a verdade é un día moi importante para Vilanova e sobre todo para o sector do mar, salir ao mar e vivilo así como estamos vivindo. A min vaiseme a vista a Virxe do Carme porque a imaxe de verdade que impresiona, A verdade é que aínda Vela aquí no mar. É unha das máis grandes que hai dúas solamente deste tamaño. A verdade é que é unha das mellores imaxes que hai. E para vos, que significa isto? Para nós hoxe é un día moi grande porque claro, todo Vilanova vive do mar, e eu vivo do mar, todos vivimos do mar, é un día moi importante para nós. Salir así e ver todas as lanchas e todo o sector aquí, pois é moi bonito. Que non todo é traballar, No. Hai tamén que disfrutar das festas. O día de hoxe tamén é un día para disfrutar e para pasalo ben. Simón, que tal, moi boa tarde. Moi boas tardes. Ele cura en Vila de Cruces. Sí. Pero esta festa non a perdes, Simón? No, este día non perdo por nada do mundo. Home, un bo vilanovés ten que estar este día. Hai que vir aquí ao Carme, a Vilanova. Claro que sí. E disfrutar desta maravilla. Desta maravilla. En Vila de Cruces, claro, unha cousiña así hai, No, en Vila de Cruces isto non, temos outra cousa. Pero imos a falar ben, Claro. Da xente de Vila de Cruces. Mañá é a patrona de Vila de Cruces, que é a Virgen da Piedad. Con quen vimos hoxe aquí a procesión? Contame un poquinho, Simón. Pois hoxe a procesión casi todo o pobo sale hoxe, todos os mariñeiros que traballan aquí sacan os seus barcos para acompañar a Virxe por este camiño, para que ela bendiga os mares que dos cales viven e que os protexa de todos os peligros que ten o mar. Carlos, Ramón e Luís, que eles son membros da organización desta festa do Carme de Vilanova. Esta imaxe impón, Sí, a verdade que impón moito. É a máis grande que hai por aquí, a verdade que está moi ben. Como levamos a festa? Pois ben, intentala levar o mellor posible, con alegría e ganas. Veña para aquí, Luís, porque a ti vouche a preguntar, que estamos agora no medio da ría, surcando estas aguas fermosas, ca imaxe da Virxe do Carme,
Supoño que para vos este é un momento dos máis especiales, non da festa? Home, esta é a festa máis importante que se celebra aquí en Vilanova, a festa do Carmen, é máis importante. E claro, eu vexo a Virxe e pregúntome, cantos homes fan falta para levar a imaxe? Para levarla 20. 20? 20, en principio 20. 20 personas. 20. Antes levábanse menos, antes levábanse 12 personas. Bueno, pois quedamos cos tres irmáns que estes son membros da organización desta festa do Carmen e agora que hai outra ofrenda, non? Si agora temos unha ofrenda ao chegar aí diante, pois facemos outra ofrenda e despois chamamos para a terra. Moi ben, pois seguimos ca festa, arriba do barco. Benito Santorum é o patrón, verdad? Deste barco. Eu son patrón. Benito, pero espera, ti sabe o camiño, non? É o patrón de Cardán. Saino cos ollos cerrados. Cos ollos cerrados, non? Sí. Canto levas ti, Benito, nesto? Eu levo 20 anos. 50 anos. 50 anos? Sí. É teu este barco, é teu este barco. Hoxe é, mañán non sei, pero Mañá non sei, pero hoxe si, non? hoxe é meu. É un orgullo, supoño, levar a Virxe do Carmen, Benito? Moi grande. Para mí moito. Moito. Para mí moito. Agora nos imos a facer un pequeno descansiño, pero que non se movan porque chega o momento de degustar o mexillón e o berberecho neste concello, en Vilanova de Arousa. Queden connosco na 7 Canal Rías Baixas. Marquiel, máis de 40 anos de experiencia na importación e exportación de marisco e peixe fresco conxelado. O servicio e a calidade a nosa razón de ser. Restaurante Bahía, especialidade en mariscos e paellas, menú do día, eventos, comidas por encargo e tamén para levar, terraza exterior e wifi. A Asociación Amevila, produción de mexillón da máis alta calidade das rías galegas, cociñados ao vapor, sabe a mar. Talleres Mar de Arousa, fabricación e reparación de flotadores para bateas, tamén bateas con emparrillado de ferro, estruturas e cubertas, boias longlínea e sinalización. A Asociación San Amaro, somos produtores e ofrecemos a máxima calidade de mexillón das rías galegas pro mercado nacional e internacional. Cafetería P de Cuba, tapas, racións e bons viños. Ven desfrutar das vistas na nosa terraza tomando un café ou o teu combinado preferido. Benito Ouviña, profesionais na comercialización nacional e internacional do mexillón galego vivo. Mariscos de primeira calidade na túa mesa sen que a distancia sexa un problema. Conservas Roma, conservas de peixes e mariscos. A Churrusquiña, elaboración artesanal e calidade das materias primas. Churrusquiña, única polo seu sabor e exquisitez. Confraría de Pescadores A Pastoriza, Vilanova de Arousa. O Concello de Vilanova deséxalles felices festas. Festeiros e festeiras, xa estamos de volta e miren como loce Vilanova de Arousa. Vaya diazo que temos hoxe. Imos a velo pregón, estaremos na feira de oportunidades que se está levando a cabo no Concello. E, por suposto, non podemos faltar na gran festa do mexillón e do berberecho. Queden connosco no de Festa en Festa.
Bueno, pois nesta feira de oportunidades de Vilanova temos de todo, temos roupa, temos xardinería, temos xollería. Juan, que tal? Moi boas. Moi boas. E agora estamos nun posto onde ti que o que vendes? Nos vendemos planta, vendemos bulbos, vendemos plantas aromáticas, medicinales, vendemos un poquinho de todo. E como vemos, moi axetrada, non? Sí, a verdad que durante todos días, estes días. Sí, todos estes días hubo moitísima xente. O viernes que estuvo a Orquesta Panorama pois foi o día de máis xente, onde hubo moita xente tamén coa Festa do Carmen. E hoxe tamén que o pregón pois está vendo moitísima xente, está vindo autobuses de xente, entonces a verdad que sí, este ano é un ano de moita xente. E como podemos comprar aquí? Temos os precios máis rebaixados, como é isto? Sí, esta é unha feira de oportunidades, entonces sí, aquí os precios sempre están un poquinho máis rebaixados que nas tiendas. Pois agora estamos con Isa, que é outra comerciante que se atopa nesta feira de oportunidades. Que tal, Isa? Moi bo día. Hola, bons Bueno, días. e trátase de sacar tamén un poquinho a tenda, non? Que temos todos os anos, Sí. para que a xente vexa o que temos. Home, por suposto, para que vexan que estamos aquí en Vilanova, que hai un montón de tiendas de moitas cousas, e eu teño unha lencería, aquí hai un montón de cousas, vaya, para que a xente se entere de que levamos un montón de anos, polo menos 14 ou 15 anos facendo todo isto. A ver, o tempo non acompañou moito, Pero bueno. estuveches a tope, iba a decir, Sí, non? sí, Durante estes estuvemos días. a tope, sí, estuvemos moi ben, moi ben. Muy bien, el primer día mucha gente, ahora está todo muy animado también y yo creo que el tiempo también acompaña y luego este año hay mucha gente, se nota que Vilanova pues gusta cada día más, yo estoy enamorada, que es mi pueblo. Bueno, pois aquí estamos cos premiados deste ano e temos, por suposto, o alcalde de Ribadumia, David Castro. Que tal, David? Moi boas. Hola, moi bons días. Que destacou o alcalde de Vilanova o gran traballo, non, que facedes vos por impulsar esta variante espiritual. Bueno, a verdade é que en xeral se está facendo un gran traballo na variante espiritual, pero eu creo que a Mancomunidade apostou precisamente por promocionar o turismo e os concellos da comarca, pois eu creo que estamos facendo un traballo e apoiando precisamente esa iniciativa que está dirixida pois polo seu presidente, que é Gonzalo Durán, e a verdade é que para nós o turismo creo que é algo moi importante porque de alguma maneira vai a propiciar un desarrollo económico moi importante e, polo tanto, os concellos nos temos que involucrar precisamente nesa aposta polo turismo, en poder promocionalo, en poder chegar máis alá e que os visitantes pois acerquen a toda a comarca do Salnés e, por suposto, pois tamén aquí a Vilanova, non? Bueno, pois tamén temos aquí a Gonzalo Pita, que xa ten o seu mexillón e berberecho de ouro. Gonzalo, que tal? Pois moi ben. E como se sinte un? Bueno, pois a verdade que é un orgullo, non? Que che reconozcan a túa labor, a verdade que, bueno, durante estes 4 anos fixemos promoción por moitos países, temos que reconocer que a nosa comarca ten uns recursos que non se dan en moitos sitios do mundo e temos que estar orgullosos desos, xunto cun bo equipo que formamos desde a Mancomunidade e xunto cunha boa estrategia, pois están dando os seus frutos e eu quero mandar unha mensaxe de que isto non pare, porque empezando polo señor Portomeño, que empezou foi moitos anos, isto é un suma e sigue, no ano 21 isto ten que estar cheo de peregrinos. Con el imos a falar porque xa ten vostede experiencia en levar o mexillón de ouro, non é? Teño experiencia en levar o mexillón de ouro e o pelegrín, E o peregrín tamén. que era a bandeira do Xacobeo naquel entonces, no 93, xa anos antes, que empezamos a promoción no 90, e foi anos despois. Desgraciadamente está desaparecendo un pouco do horizonte, pero espero que o meu amigo e bo traballador, sinceramente, en favor do Xacobeo, o señor conselleiro, volva a resucitar. Esperaba vostede este recoñecemento hoxe?
pois non o esperaba, para min foi unha sorpresa absoluta, igual que foi unha sorpresa absoluta que me metera o manzanillo diante da boca e me puxera a falar o señor alcalde. Pero o señor alcalde daqui é unha persona ágil, de mente ágil, e en consecuencia, eu, se non o esperaba, o certo é que mo temía, polo menos. Sí, no? Recoñecemento tamén para vostede, moi bo día. Hola, bo día. E que se sinte? Bueno, unha satisfacción, agradecimiento e satisfacción, non? Fundamentalmente, porque é un traballo que despois de empezamos no 2012 e hoxe, pois iso fai 7 anos, bueno, é agradable que se haya este reconocimiento con a xente que traballou, con Don Víctor Portomeña, que foi o principal que conhecemos naquela altura, no ano 93 xa traballamos xuntos, entonces, bueno, pois aquí estamos e seguiremos hasta que o Santiago queira. Bueno, pois cos premiados desta festa do Mexillón e do Berberecho quedamos con eles 4 que este ano son os que honran a súa laboura, sobre todo na promoción da variante espiritual na comarca do Salnés. Bueno, Pedro e Manuel son os encargados este ano de dar o pregón nesta festa do Mexillón. Pedro, como estamos? Bueno, de momento ben, é un pouco perjudicado, sí, porque foi moita festa estes días, tanto en Vilanova, bueno, non tuve en Vilanova, que se sepa tamén, tuve alá na miña aldea, pero colleu un pouco fría, non contaba eu con esta afonía, pero do resto maravilloso. Que pasou ca camisa? Que non lle gustaba moito ao alcalde ou que foi? O alcalde xa todos saben como é Durán, o alcalde morría por poñer unha camisa como esta, o que pasa que é edición limitada, na tiña. Dá gusto salir, non, e ver xente que está atento ao pregón, aos actos institucionais, que é unha das cousas pois máis bonitas que ten, sobre todo estas festas gastronómicas, e nada máis, despois destacar que teñen que pagar a comida e temos que ir comer. Temos que ir, non? Era o que lle iba a dicir aquí o compañeiro, agora hai que probar o mexillón. Pois claro, eu a verdade que teño unha fame. E o berberecho tamén. Hai que probar de todo, un pouquiño de todo. Se vimos á festa hai que vir a todo. Desde vir á festa hasta comer, de todo. Vermú. E o gin tonic tamén, eso que non falte. Bueno, pois mira, que xa temos por ali o teniente alcalde que nos está chamando, pagará a comida ou non ao final? Non lle queda máis remedio, se non lle pagan, nós comemos e marchamos sin pagar, non hai problema ningún. Pois imos a Landoga de degustalo o mexillón e o berberecho, seguimos. Conselleiro, isto vai a ser un pouco como un atraco, pero que mellor promoción que vostede vai enriba do... Pois, olla, a verdad que isto... Do coche da variante espiritual, non? A ver, a variante espiritual é unha realidade, está aí, e hai que certificar a súa solidez e promocionada porque é moi importante para estes concellos da comarca do Salnés. É un atractivo máis dos moitos que xa teñen. E máis cando nos visitan centos de persoas que veñen de fora. Certos, todos os anos os peregrinos en toda Galicia están indo máis, no Camiño Portugués, o Camiño Portugués é unha das rutas que está medrando máis nos últimos anos, e creo que Galicia, todos os concellos de Galicia, temos que sentir o espírito do Camiño, o espírito do Ano Santo, o espírito do Xacobeo, porque creo que iso é para Galicia moi importante desde o punto de vista turístico, é dicir, económico, de creación de emprego, pero creo que desde o punto de vista da creación de orgullo e de saber que formamos parte de algo tan importante a nivel mundial como son os Camiños de Santiago. É algo que tamén forma parte moi importante da nosa cultura e a gastronomía, que agora temos que probar o mexillón, non? Agora hai que probar o mexillón, vámoslo tomar, e seguro que acompañado dun pequeno viño ou duns pequenos tragos de viño albariño, pois dan unha combinación incomparable e dificilmente superable. Vaya mexillón sai aí, A mí non podes gravar. Eso que... Estou jubilado. Ti estás jubilado? Se me collen aquí, quitamos a licencia. Pero mira, ti estás jubilado, pero o mexillón... O mexillón todos os días, a mañá e a noite. A mañá e a noite, non é? Son especialista en comer mexillón. Sí, pero que tamaño teñen, Sí, bueno, teños comido máis pequenos e máis grandes. E máis grandes. E de saboriño como están? Perfecto, saladiño. E que ainda non os probamos. Ah, non? No, pero probaremos, Hai que pasar pola taquilla. De aquí non marchamos en probarlos. Collen un tique cando queiran. E pa comer pa diante. Sin ningún problema. Moito traballiño, non, este fin de semana? Chega ben. Sí. Chega ben, sí. Cantos kilos tendes aquí? Pois creo que cantos van? Sobre... Pois sí, 850, 900. 850 kilos. Hoxe chegaremos aos 1000 kilos, sí.
De Que mexillón son e kilos, outro tanto de berberecho. Que son kilos, sí, señor. Chega ben. E a xente queda contenta, non? Non protesta nadie, eso é boa señal. O sea, aquí nadie di nada, así que Esto- todo Exactamente. todo de maravilla. Non dice nada, eso é que vai todo ben. Bueno, pois aquí están a pleno rendemento na cociña, así que nos ímonos para a carpa e deixamos aquí que os profesionales sigan facendo o seu traballo. Que vaya moi ben, gracias. Veña, gracias, hasta logo. De verdad, de verdad que hai xente de abondo. Para comer hai xente. Muchísima. Para traballar igual non, pero para comer sí. Bueno, no nos quejamos, pero sí que hoy, bueno, es que este fin de semana fue desbordante, muchísima gente. E haberá, digo eu, produto para tanta xente. Sí, venimos Sí. abastecidos con, bueno, tenemos un contenedor de cámara para poder abastecer a Pero todo hai el xente, mundo. non? Bueno, que temos aquí? O berberecho, non? Buenísimos, buenos no, podrías probar uno. Un do prato estrela desta festa. E por suposto que eu non me vou a resistir. Pois por aquí. ¿Qué tal? Un 10. Bueno, Un de 10. eso se trata. De maravilla, sí señor. Vale. Pero bueno, que a mí non me chega só co berberecho, que eu tamén quero mexillón. Quero polvo, quero de todo. Non mo collas, que teño que seguir traballando. Digo que despois que vou a comer. Vale. Moitas gracias. A Ai, ti. como me queren poñer. Non vexo a comida aquí en riba. Xa comimos, ó. Xa está. Eu sou madrileña, pero falo galego que... Eres madrileña. E sou madrileña, pero non me perdo un sarao de... Se sabes o galego, algo tes aquí en Galicia. Home, claro que levo 10 anos e puse moito interés en falar o galego. Non teño acento, pero falo ben, non? Sí, señor. Home, claro. Como Galicia non hai nada, Unha cousa agora. Eu son escocés. Estou aquí metido en Galicia, xa me contarás. E como chegaches ti aquí? Pois mira, meus avós eran gallegos. Entonces se marcharon para Escocia. Eu fun alá, estuve toda a vida alá. Bueno, hasta os 13 anos. Aos 13 anos me viñen para España e aquí estou pringando ahora. E agora estás aquí probando mexillón en Vilanova. Mais os berberecho. Os berberechos. Pero disme que xa o comeches. Xa comimos. Estaba moi bueno que estaba. Que non quedou ningún. Nada, que estaba tan bueno que podíamos repetir. Todo rico, non? Sí. Solamente con este que... Como estamos pasando xa aquí na festa? Moi ben. Sí. Acabamos os cartos e acabamos a comida. Ai, xa acabaron os cartos tamén. Quedamos a hacer. Pero mira, o caixeiro está ali enfrente, imos a sacar máis e seguimos comendo. Non hai fondos, non? Non hai fondos. Cuéntame, ¿de dónde venís? De Valencia. De Valencia. ¿Y es la primera vez que estáis aquí en Galicia? Sí. ¿Sí? ¿Y qué es lo que te está gustando más? A ver, porque veo pulpo, veo empanada, veo croquetas, los mejillones, por supuesto, también. Los mejillones. ¿Sí? ¿Los probaros alguna vez o no? Sí. ¿Sí? ¿Y las croquetas? A ver, la empanada, el pulpo... No lo he probado. Todavía no. Está muy bien. Es que hemos venido para ver el pueblo y nos hemos encontrado con la feria, con lo cual aún no nos ha dado tiempo a visitar el pueblo. Pues creo que sí, porque yo venía todos los veranos a Ribeira y no recuerdo haber venido aquí y la verdad que hemos visto que era la feria del berberecho mejillón y digo, bueno, vamos para allá a probarlo. Sí, sí. Bueno, pues le voy a preguntar por aquí a esta chica cómo está la comida de hoy. Buenísima. Sí. La verdad es que tenemos buen saque. Sí, ¿no? Sí. Bueno, yo comemos muy bien. veo mejillones, berberechos, arroz. Sí. ¿Qué es lo que destacarías tú? ¿Qué es lo que más te gustó? Los berberechos. Berberechos. Hemos comido también empanada, los mejillones estaban también a vinagreta y a vapor, distintos tipos. Y bueno, falta el postre, que yo soy muy casera. Sí. Moi boas, señoras, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, ¿Cómo muy estamos bien, pasando? muy bien, sí. muy bien, bien, bien. Pero mira, de pé non se come, hay que sentarse. No, pero es que ahora ya comimos. Ai, xa Ahora, comechedes. claro, ahora terminamos ya. Nos acabamos de levantar. Contame, que comiches ti?
Berberechos, Sí. mejillones, Espera, empanada, que pulpo. o menú sabe o home. Que comechedes? Comemos berberechos, mexillóns, empanada e quedamos coas ganas de un pouco máis. Hai un pouquiño máis. De un pouco máis. Sí, porque estaba bo, non? Pulpo non. Pulpo non comé, non pero tomamos. estaba todo bo, Estaba sí. bo. Contame un pouquiño, con quen viñechedes aquí á Home, festa? Eu estou coa muller, co neno que ven de Madrid, coa familia que ven de visita. Os madrileños hai que enseñarlle o bo produto que hai aquí, Madrileños, mira, de Madrid, de Orense, e quedan encantados cando proban o mexillón de Vilanova. Así repiten. Así repiten. Digoche unha cousa, isto hai que enche a mesa ou... Sí, estamos á espera. Están alá na taquilla. Está na taquilla, sí. Está na taquilla. E vos xa ides collendo, como é? Ides collendo o sitio? Sí, vamos collendo o sitio. Por si despois as mesas non chegan. No, pero xa temos a eles para que collan a comida, Sí, que ¿no? eu estou... Pois vimos de Santiago. Sí. Bueno, que podemos facer hoxe? Pois, aquí... Vir a festa do mexillón de Vilanova. Sí, ademais é un pobo moi bonito. Grai, estamos moi a gusto aquí. Moi ben. E se está moi cómodo, sí. Pois dende Vilanova de Arousa, festeiros e festeiras, poñemos o punto de final a esta gran festa do Carme e do mexillón e do berberecho. E vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986 710 741, ou se o prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Que sexan moi felices e vémonos na seguinte festa. Ata logo. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.